Vaya, espertei o seu marido. É que non era o meu marido, por eso se asustou. Ah. E usted quen é que fai na miña casa? Bueno, viña a falar con vostede porque me dixeron que vostede traballa en WhatsApp. Non traballo en WhatsApp. Eu son WhatsApp. Wendy WhatsApp. Eu creei esa aplicación. Vale, ben, entón eu falo ca persoa axeitada. Ben, e que quería? Se é pola caída de WhatsApp e Facebook que houve agora, xa lle digo que foi polo temporal. Pero que temporal, home, se houve un tempo caralludo. Vai saber usted máis que os informáticos? Non, muller. Bueno, non se me fade. A ver, eu vin aquí porque escoitei que vostedes, os de WhatsApp, teñen guardadas todas as conversas. Así é? Pero todas. Mesmo as eliminadas, todas. Todas. Aquí non se tira nada. Ben. Bueno, explícome. Eu acabome de separar, son single, entón eu... Eres? Single. Son single. Ladies. Non, sí... Son single, non acabome de separar, entón eu quería ver se podía recuperar unha conversa que tive cunha rapaza hai uns anos. E para eso preséntase na miña casa a estas horas. Bueno. A ver, canto tempo hai que se separou? Bueno, haberá xa 10 minutos. Pois sí que ten así. Bueno, é que non me acostumo a estar só. Xa. Pois, que quere que lle diga, apúntese en First Dates ou algo así, pero a min déixeme dormir, vale? First Days, aí vai xente moi rara, Un día vin ali a Carliños Brown e pasaba desapercibido. A ver, veña, dígame, como se chamaba a rapaza que lle mandou o WhatsApp? Nin idea. Vamos a ver, nin sequera se acorda de como se chamaba a rapaza? Sonaba así como a sevillana. Estaba boa. Home, pois con eses datos, igual co ordenador non vamos facer nada, igual temos que ir á oficina. Pero iso que é en Washington, polo menos. Que Washington, sei aquí ao lado. Pois veña, imos. Veña, vamos. Bueno, pero que pasa? Que WhatsApp ten guardadas todas as conversas en papel ou que? É que non me fío eu de internet. Pareceme unha brujería. A min gusta meter todo aquí en papeles. Bueno, eu ese comentario esperaba da miña abuela, pero non da dona de WhatsApp. A ver, vamos a ver. Conversas de onte, entendo que non. Pero... Conversas de antonte... Pero que vai ir buscando día por día, non ten vostede un buscador? Sí, teño un buscador, chámase Rogelio, pero resulta que está de vacacións. Si él estuvera aquí, igual sí, era máis fácil. Pero como estou eu soa, igual ten que esperar un pouco. Mira, esta é a carpeta de fotos. Dios mío! Sí, isto son as mierdas que se mandan, xa ves. Mire, os audios tamén os gardan? Sí, hai un tipo aí atrás que é o encargado de seleccionar os audios e poñer uns pa un lado e outros pa outro. Non, xa escoito, xa escoito. A xente manda unhas cousas que mi madriña, Non, iso que está escoitando é o negro do WhatsApp que está atendendo a unha persona en persona. A ver, espera, a ver se temos suerte e encontramos a súa conversación por aquí. Pero digo eu que polo menos terán os cadernos organizados por ano. E como non se me ocurreu a min eso antes? Ai, Dios mío. Porque esa foi boa. O sea, que isto vai pa largo, non? Mira, en vez de protestar, por que non me axuda a buscar? Polo menos eu que sei acordará yo que lle escribeu a rapaza. Que se me acordo. Bueno, non me vou acordar. Mire, teño aquí grabado entre cella e cella a fuego, a lume. Porque unha cousa así, pois non se pode unha persoa esquecer. É que é así. Que é así, é que é así. A ver, vamos a ver. Seguro que non era para tanto, que pasa que os homes, a veces, facedesvos unhas pajas mentales. Que non, bueno, deses tamén, pero que non, de verdade. Dígoche unha cousa, ti sabes, mira, é que aparte non é o que me dixo, tamén é cando mo dixo. A cando yo dixo? Sí, sabes que pasa? Que eu, cando me chegou a mensaxe, sabes que estaba facendo? Estaba me duchando desnudo. Xa, pero é que igual a rapaza, pois non sabía que estabas duchándote desnudo. Sabía, porque non sempre me ducho desnudo. Ese día, pan, caeu. Xa,
vamos a ver, resulta que o WhatsApp está dando lugar a moitos equívocos, vale? É algo que estamos pulindo e estamos en constante renovación. Ah, que ben. Sí, Moi ben. por exemplo, algo que queremos cambiar é iso de ver cando a outra persoa está en línea. Iso van a quitar, digo eu, No, non? no. Queremos que se vexa con quen está en línea. Ah. Bueno, está ben. Ese día acabará o mundo, pero está ben, é un plan. Podeme dicir cal foi esa frase que lle dixo a súa pretendienta por WhatsApp? Non la olvidaré jamás. Mira, púxome. A ver, atención, a ver se nos vemos, atención, e tomamos algo. A ver se nos vemos e tomamos algo. Non que algo. E que mierda de declaración é esa? Eu entendo que iso é dar largas, non? Bueno, excelente opinión, Wendy. Eu vin aquí a que me atope a conversa, non a que me interprete. Vamos a ver, vou mirar que lle contestaches ti, vale? Que lle contestei eu? Sí, vamos a ver. Un pepino? Bueno, non a berenjena, pero sí, aplica. Unhas gotas? Sí, bueno. E o pexejo con forma de cu. A min gústame a poesía, sabes? Gústame así, Gustavo Adolfo Bécquer, unha cousa sutil. Ben, pois nada, xa temos aquí a conversa. Que quere? Que lle imprima, que lle faga unha copia, que quería? Non, eu quero que a chame, porque agora que estou single, que estou separado, pois estou available, teño unhas ganas que non podo con elas. Pois nada, iso é moi fácil, porque Chame, o número chame. de teléfono aparece aquí e nada, sería... Un momentiño. Hola, Josefa de la Villa? Preséntese nas oficinas de WhatsApp, por favor. Moitas gracias, chao. Mira, ti chamas así a xente e a xente ven, ou que pasa? A ver, a xente ven máis que nada porque isto é un sketch. Se non fora un sketch, non virían. Hola. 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 ¿Qué ha pasado? Hola, Josefa, lembraste de min? No. No. Mira, unha vez mandáchesme unha mensaxe a ver se nos vemos e tomamos algo. ¿Ah, sí? Sí. Sí. Pero non querías nada con él, verdad? Era para darlle largas. No, sí quería, sí. Ben dixencho, Wendy. Mira, estou separeime, estou single, todo pa ti. Que? No, ¿sabes qué? O sea, yo mandé el mensaje, pero es que no era para ti. O sea, me confundí. Pero era cuando antes WhatsApp no dejaba borrar si te habías equivocado. Vamos, que lo siento, adiós. E mira, Wendy, non terás por aquí a carpeta dos SMS, non?